González. Aí están xa os dous boxeadores sobre o ring. Observen, inconfundible o estadounidense, non vamos a ter que identificalo. Este Simón González está co seu preparador Carlos Conde. Comezou o combate. A dereita, pantalón estrelibarrado para David Laphorn. Pantalón negro para Simón González. Estamos na disputa do primeiro asalto. Un combate previsto un total de 12. Vamos ver como comeza a desenvolverse a pelexa. O rival de González é durísimo, durísimo. O propio González, momentos antes de comenzar a velada, afirmaba ter poucas posibilidades e considerar que podía ser unha derrota clara fronte ao estadounidense. Esperemos que as declaracións fosen máis ben cara a galería e que realmente o galego tome a iniciativa no combate. Non se arrede diante do estadounidense. Excelente aí agora a patada frontal de Simón González, que está tomando iniciativa. Está sacando moi ben as pernas Simón González, colocando con patada frontal sobre as cordas a Laphorn. O estadounidense de momento estáse circunscribindo unha defensa semiactiva. A iniciativa é toda de González. Simón, que hoxe está fora da casa, que non ten excesivo apoio de público autóctono galego Ourensán, pero que, tal como decíamos ao principio, ao comezo desta retransmisión, agardemos xa o fusil favorito dos aficionados portugueses que abarrotan este pabillón Angra do Heroísmo. Un pouco máis o tono agora do seu desenvolvemento sobre a lona David Laphorn. O público que aplaude as evolucións dos dous púxiles no que creemos que foi o remate do primeiro asalto. Aí está esa patada frontal do primeiro round. Chegou excelente Simón, levantando con rapidez a perna, logo rematou con esa semicircular que entraba tamén pola esquerda. Anunciase xa o principio do segundo round. Sobre a lona Simón González, actual campeón mundial dos pesos semipesados de kickboxing, fronte ao aspirante David Laphorn. Un home que ten 10 victorias como profesional, e desas 10 victorias 6 caos. En kickboxing tamén chegou a boxear o estadounidense, con 6 victorias e 4 caos. Ninguna derrota ni na modalidade de kickboxing ni na modalidade de boxeo. Arranca algo máis tranquilo este segundo asalto, pero en calquera caso, como poden observar, como poden apreciar nas imaxes, tan só é o galego Simón quen está sacando pernas. Ainda así terá que tomarse con precaución as evolucións do estadounidense, e a gran vantaxe de Simón González vai ser poder conectar algún golpe claro, porque na medida que o consiga, e dada a potencia de golpe, a potencia de pegada, tanto de perna como de brazo, como de puño que ten Simón González, pode ser definitiva. De aí que o estadounidense, a vos seguro sabedor das características do seu rival galego, este poñendo moitísima precaución na execución dos seus movimentos sobre a lona. Lembramos que no primeiro round puntuou claramente Simón González cunha patada frontal rematada con circular que levou as cordas a David Laphorn. Algo máis tranquilo este segundo asalto, ao menos polo momento. Rematou xa o segundo round. Vamos ver algún dos replays. Segue sendo Simón González o protagonista desas repeticións. Aí non conseguiu chegar coa patada frontal David Laphorn. Esquivou perfectamente Simón González.
é quen leva claramente a iniciativa. Estamos xa no terceiro asalto. Vale, con máis ganas agora Simón González. A impresión de que perdeulle algo de respeto ao seu rival. Debe recuperar o tono, debe recuperar a eficacia e a eficiencia do primeiro asalto. Máis rápido, máis soltinho de mano. Dobla. Doble izquierda, González. Aí. Simón, hai que quedarnos. Aí hai que quedarnos. Unides está realmente moi parado. Tranquilo. É probable que esté buscando un golpe de fortuna sobre Simón González. Doble dieta. Un gran pegador, Pushil de Portland. Chegou de novo á esquerda de Simón González da cara de Laphorn. Collo na salida. Tranquilo. Non hai un momento de tregua neste terceiro round. Tranquilo. Apreta un poquillo, pero con cabeza. Apreta con cabeza. Ahí. Ahora. Ahí. Está sacando agora moi ben as mans Laphorn. Saca a mão. Estáse demostrando No, vaya como iba. un home preparado, sobre todo en boxeo tradicional. Igual, perna arriba. Arma moi ben a súa garda por arriba. Pero kickboxing é combinación precisa, concisa e precisa de mans y de pernas. Y ahí está levando iniciativa y está marcando claramente a diferencia Simón González, a lo menos de momento. Cambia. Doble directo entrando. Agardemos que siga así hasta o remate do combate. Lembramos que está previsto un total de 12 asaltos. Os dous son grandes pegadores y sería pouco menos que probable que tamén rematasen entre os 12. A pelexa, atención que se vai abaixo David Laphorn. Atención que se vai abaixo Laphorn. Bica a lona David Laphorn. O sorriso do estadounidense para demostrar que está ben, que está enteiro, pero en calquera caso casi no límite de acampar. Pois a lona David Laphorn. Pues temos a oportunidade de ver repetido ese golpe frontal directo sobre a faciana de David Laphorn. O primeiro, semella que ese non foi o definitivo. Este non é o golpe o que correspondía a caída de David Laphorn. Daba impresión as imaxes en tempo real que se trataba de un golpe, un crochet de esquerda que entrou claro sobre a frontal, sobre a faciana de David Laphorn. Estamos xa no cuarto asalto. É de agardar que apure as súas accións agora Simón González. Puntuou claramente no primeiro e no terceiro. Por lo tanto, Simón González leva claramente a vantaxe. Chamada de atención agora para o Pushil galego. Vai sacando con facilidade, con comodidade as súas pernas Simón. Atención porque volve a chegar a perna esquerda, circular esquerda sobre a cara de David Laphorn. O combate está sendo a cacho partido, está constantemente en accións mans e pernas dos dous boxeadores. Atención que volve a entrar a dereita agora de Simón González. Volve a lona David Laphorn. Como se poñen as cousas para o Pushil galego. Estamos no cuarto asalto e acaba de bicar de novo a lona David Laphorn. Simón no seu currucho agardando a que se decrete de novo box. Levantouse despois de recibir conta de protección Laphorn. Pero a vantaxe semella xa difícil de superar por parte do estadounidense. Atención porque ten a posibilidade de revalidar por quinta vez o seu título mundial dos semipesados en kickboxing o galego Simón González. Está recibindo agora un serio, severo castigo David Laphorn. Mellaba que o árbitro iba a parar incluso o combate. Está tocado, está noqueado David Laphorn. Observen, case non coordina de arriba.
en brazos, esa garda que parecía perfectamente colocada en primeiro, segundo e terceiro asalto, agora xa unha pantomima. Carlos Conde, que insiste en pedir frialdade ao seu pupilo. Simón non pode agora cometer ningún erro que lle permita. Aí temos a repetición do golpe que mandou a lona a David Laphorn. Excelente o golpe de dereita de Simón González. Estaba totalmente baixa a garda de Laphorn, que parece máis preocupado pola dureza das patadas de Simón González. Debe baixar o seonllo agora David Laphorn. Vamos no quinto asalto. Leva iniciativa claramente Simón González. Debe tomarse con tranquilidade esta vantaxe, ir buscando, como até agora, as fendas na garda de David Laphorn, meter ou ben a patada circular co que está chegando claramente sobre o puxil estadounidense, ou ben incluso as súas mans, como fixo nas dúas últimas ocasións, e provocar o cao definitivo. Recupérase, refaise David Laphorn a medida que van pasando os segundos neste quinto salto. Colle aire, vai recuperando, pero como poden observar nas imaxes, non toma iniciativa. Sabese, de momento perdedor, vai por detrás nas puntuacións. É moita vantaxe que leva a Simón González e, polo tanto, debe buscar un golpe de gracia, un golpe definitivo que arruine o feito até agora por Simón González. Atención, porque se vai David Laphorn. Vaise David Laphorn, este golpe vai a ser definitivo. Caeu como un balde David Laphorn. Estivo casi ralentizando a entrada desa patada circular. Simón finalmente conseguiu metela coa garda baixa de David Laphorn. Para ese combate, victoria por KO de Simón González. O puxil galego, polo tanto, mantén o seu título mundial dos pesos semipesados de kickboxing. Aí vamos ver a repetición dese golpe. Vexan como recúa Simón, colócase na distancia, mete a patada circular. E que caída espectacular de David Laphorn. Vai totalmente noqueado a lona David Laphorn. A victoria, polo tanto, dicíamos, título mundial dos pesos semipesados de kickboxing para Simón González, o puxil galego que segue como máximo exponente do kickboxing galego no máis alto do cumio do kickboxing mundial. O premio de consolación para Laphorn e o correspondente ao campeón mundial que segue sendo Simón González. A ledicia, se poñemos, do puxil galego que escutaremos daqui uns momentos, señoras e señores, non podíamos levarlle a todos vostedes mellores noticias. Simón González, que se mantén como campeón mundial dos medio pesados de kickboxing. Escoitamos as declaracións de Simón González e despedimos aquí esta transmisión desde o pabillón Ancra do Heroísmo, desde as Illas Azores. Moi boas noites a todos, deixámonos coas declaracións do campeón mundial, Simón González. Foi un combate forte. E, bueno, quero de aquí dedicarlle a toda a afición deste recinto, pois, na terceira playa de Azores, que se estiron, nada máis, digamos que o rival técnico, forte, bueno, que non hai nada que dicir, que o que hai que dicir xa se viu. E nada máis a todos, un aplauso e gracias por a televisión, por acudir a estes medios que sin vos non podíamos facer estas cousas.